Bueno, pois, boa tarde a todos e todas. Reiterar as gracias por terme convidado a participar nesta reunión, digamos. Vou-vos a contar un pouco o primeiro que significa para min a construcción desta viola. Eu, cando era un rapaz novo, empecé con estes dos instrumentos na Deputación de Lugo, pois, no ano 90, cando se fai aquela primeira reconstrucción dos instrumentos do pórtico, na que tuve a grande fortuna de participar. Entón, a verdade é que a primeira vez que subín aí arriba, non, a un andamio para ver os instrumentos de cerca, pois é moi impactante, non, porque ves que están reproducidos con un nivel de detalle absolutamente increíble, difícil de creer. E tamén, a min polo menos o que me chamara a atención é que a sensación que tiñas cando estabas ali cerca non era de que foran arcaicos ou instrumentos así antigos, parecían instrumentos xa moi evolucionados, non, que xa eran a consecuencia de unha evolución previa importante. Entón, bueno, seguín dedicando á lutería toda a miña vida. Hai uns anos, cando se estaba facendo a limpeza do pórtico, a restauración, pois fixen amizade con dúas das restauradoras que había ali e tiven a fortuna de volver a subir varias veces e pasar tempo ali, non? Entón, digamos que aquela chispa que sempre tiven polos instrumentos medievais, pois, lóxicamente, volveuse a acender con moita forza, non? Entón foi cando empecé a pensar en facer unha viola un pouco como eu a concebía, como eu entendía que podría ser. Evidentemente é unha hipótesis propia. Intentei ser todo riguroso que puden, pero sin perder nunca de vista que a cuestión era facer un instrumento funcional para tocar. Entón, bueno, eso ten os seus inconvenientes cando tes unha iconografía en pedra e tes que facer unha reproducción en madeira. Lóxicamente son dous materiais distintos e tú tes que facer axustes que, lóxicamente, son inevitables para que poda ser así. O primeiro que fixen, lóxicamente, foi facer o deseño. A verdade é que, deixeime levar absolutamente pola xeometría, non sen ningún tipo de idea preconcebida, nin nada, simplemente tomei a medida do longo total que había na escultura e a partir de aí apliquei un pequeno aumento, digamos, para facelo adaptado a unha persoa dunha estatura media dos tempos de hoxe, e a partir de aí foi coller o compás e ir buscando os lugares onde podías conseguir as curvas que che parecían idóneas e onde, todo o dibuixo basicamente é feito así, sin repetir nunha medida porque para facela coincidir con outra, para nada de nada, simplemente buscando o deseño aí co compás. É un traballo apaixoante, para min probablemente o traballo máis bonito, o que máis me gusta a mí facer desto, non? Porque cando vas conseguindo esas curvas que a ti che gustan, que che parece que son as correctas, é verdadeiramente moi emocionante. Unha vez que está o debuxo, pois aí podese ver un pouco o desenrolo final, bastante sencillo e bastante complexo ao mesmo tempo, pero despois está o traballo coa madeira, non? Primeiro, elixir as madeiras. Falábamos pola mañán da importancia das boas madeiras que temos aquí. Eu, no caso desta viola, levei eso ao extremo da madeira local, porque toda a madeira é da miña parroquia, xa non ni siquiera me salín dali nin siquiera do meu ámbito. O sea, toda a madeira estaba a menos de 40 metros da miña casa. Entón, a miña casa está no Camiño de Santiago e tamén me pareceu así como un pouco místico, non? Pensar que esa madeira, cando estaba viva, deu cobixo a moitísimos peregrinos que descansaban ali á sombra, non? Cando iban de camiño para Santiago. Entón, entendo que se o árbol pudera decidir, non lle importaría donar un cacho de madeira para construir un instrumento do pórtico.
Unha vez que as tres madeiras que elexín son pereira, cerdeira e pino. Como vos decía, son, pois, o que contaba Xaneco a mañá, que son madeiras que, digamos, morreron de accidente, non? Porque eran camiños que había que ensanchar por mor da civilización e estaban no lugar equivocado. Entón, pois foron madeiras que me deron os meus veciños para min, a que conservo ainda boa parte dela. Elexín a pereira para facer o corpo do instrumento, o abeto para a tapa armónica e a cerdeira para todos os elementos que teñen máis desgaste mecánico, non? Como é un pouco máis resistente, como pode ser o cordal e as clavixas. E a ponte, si, a ponte fixena de pradeiro, porque digamos que é unha madeira suficientemente contrastada como para utilizala para as pontes, non? Despois, a técnica de construción, lóxicamente, fuxindo das técnicas modernas ben coñecidas, non? Busquei, prácticamente, facer unha escultura, non? A partir dun bloque de madeira, esculpir nela o mástil e os aros, e despois engadir un fondo e unha tapa. Entón, podíase facer tamén deixando o fondo, engadindo só a tapa, pero por razóns de funcionalidade, pois fixeno desta maneira porque é moitísimo máis sinxelo, non? Faise máis rápido, é moito máis eficaz, moito máis eficiente así. Entón, como vedes, pois aí vedes o que sería xa a silueta dos aros, e despois, nada, pois o vaciado, a escultura dun pouco do fondo, que faise primeiro a bóveda exterior, como normal, non? E despois faise, digamos, o axuste interior para acadar os espesores que consideramos que poden funcionar. Aí recortando os oídos na tapa, o cordal. E despois chegamos a un punto que para min tiña moitísima importancia, que era o da policromía, non? Digamos que agora empezase a traballar algo con eso, pero hasta non hai moito, pois era un tema que sempre se deixaba aparcado, non? Era como que nunca quedaba tempo para darlle a importancia que para min ten, non? A raíz da limpeza do pórtico, xa era evidente, non? Que todas esas cousas estaban pintadas, pero agora sí que non queda ningún atisbo de dúbida para ninguén, non? Estaban pintadas porque sí, porque a cor era fundamental e porque aquelas cousas que tiñan relevancia, tiñan importancia, pois pintábanse. As igrexas, os instrumentos, todo o que temos noutra iconografía, por exemplo, como son as cantigas de Alfonso X, que están totalmente iluminadas, con multitude de motivos e con colores moi vivos, porque na época medieval gustaban esos colores vivos. Tamén aquí se reparamos en culturas antiguas, non, que manteñen unha tradición moi antigua, pois veñen á cabeza os Masai, por exemplo, os quechuas en América, non, que siguen tendo as súas roupas todo con os colores realmente moi potentes, non, moi vivos. Nós non sei por que razón vamos tendendo a quedarnos un pouco descoloridos, non? Gustarnos máis os colores así discretos, os colores tierra, non sei que, non sei canto, pero dende logo que eso é bastante da hora, non? Que antes os colores teñan que marcar tendencia. Para darlle color, pois, nos instrumentos non conseguín saber exactamente os motivos con que estaban os instrumentos do pórtico, me refiro, os motivos exactos cos que estaban decorados, pero sí que todos os elementos que ten esas pequenas floreciñas, eses, os puntos, todo eso, son elementos que están presentes no pórtico. Nos ropaxes, moitas cousas están presentes, non? Entón, elexín esos motivos por esa razón. En canto aos materiais para conseguir esa cor, sí que tamén na conversa con estas restauradoras, elas garantizábanme que o que utilicei para o rojo, que é a cinabrio, como que para o azul, que é a lapislázuli, como o dourado e todo eso, que estaba presente segurísimo, sin ningún tipo de dúbidas. Fixeno dunha maneira moi sencilla, que é mezclando con goma arábiga, que é moi fácil de aplicar, moi fácil de traballar, ten un resultado moi bo, non? Que mantense moi ben e
e non ten maior tipo de problema, é moi fácil de aplicar e todo isto. Para o dourado, utilicei un pigmento dourado, pero a última capiña della de ouro de verdade. Nada, digamos que é moi pouquiño porque é moi caro, pero tiñame gracia aquelo de utilizar o ouro, porque tamén no pórtico utilizaban ouro para dar acabaos ás cousas. Lóxicamente, totalmente opinable ou discutible, eu insisto, é o que digo sempre, esta é unha interpretación propia, sabes? Podes estar máis de acordo ou menos de acordo, cada un ten a súa propia interpretación e por iso eu así a trato, non pretende ter ningún tipo de verdade máis alá de outra que outra persoa poida ter. Despois hai un elemento que ten bastante controversia nesta cuestión dos instrumentos medievais, que é se levaban alma ou non levaban alma. Eso discútese moito ao respecto, hai persoas que opinan o mesmo. Eu teño feito varias violas medievais sin alma, pero esta puxenlle alma, simplemente porque quería tamén facer algo diferente e porque realmente eu non lle encontro moita explicación a esos buratos sonoros tan enormes como non sea para manipular algo dentro, non? Entón, eu creo que é perfectamente posible que levara alma, porque se tiñan un problema de que a tapa se fundía, sabían perfectamente que había que apuntalala. Calquera o sabe, desde que os humanos empezaron a facer refuxios que non fosen covas, sabían que se querían termar dun teito, había que poñerlle unha columna, senón que se caía, non? Pois non entendo por que non podían aplicar exactamente o mesmo principio mecánico a que, oye, se me funde a tapa, que teño que facer? Poñerlle algo, un puntal debaixo para que non se me funda. E por eso, esos oídos tan enormes para poder acceder facilmente. Insisto, é unha opinión que, bueno, é a miña opinión. Despois, a hora do encordado, tamén seguín un criterio bastante clásico, que, bueno, un pouco a guía de Jérôme de Moravia, que era un teórico francés que fai varias propostas de afinación, non? Entón eu puxiño unha afinación desas, pero sí que é certo que esta viola tuve na prestada hasta fai pouquiño para un músico para facer unhas cousas, e el preguntoume se lle podía cambiar a afinación, se podía afinar de outra maneira, como ti che vaya ben, lóxicamente. Entón cambioulle, fixo, bueno, unhas pequenas cousas, e aínda está así. Quero dicir que non creo que eso sea tampouco tan relevante, porque, lóxicamente, como pretende ser un instrumento para tocar ou para un instrumento funcional, pois cada músico entendo que ten a liberdade para elexir a afinación que máis lle conveña en cada momento, porque para eso está construído, non? A afinación que eu lle propuxera, bueno, que propuxera o Jérôme de Moravia, unha delas, pois é poñer as dúas cordas agudas en la ao unísono e despois poñer as seguintes, porque temos que entender que aquí sempre van as cordas pareadas, non? Digamos que se toca sempre dúas cordas á vez, prácticamente sempre. Podes tocar unha, porque fixiño un poquinho de curvatura ao puente para dar esa liberdade, non? Sobre todo para a xente que está acostumbrada a técnicas máis modernas, para que se poida adaptar, non? Porque é moi abrupto o paso. A maioría da xente que vai agora a tocar as violas medievais é xente que ven do mundo do violín, e claro, é un mundo bastante diferente, é un ponto moito máis curvado, onde podes tocar unha corda sola, dúas, tres, o que queiras, non? Entón, un pouco para facilitar esa transición, pois fixenlle un pouquiño de curva a ponte, pero poderíase tocar perfectamente coa ponte máis plana, perfectamente. Entón, como tocas dous grupos de cordas, pois este segundo grupo sería, pois, re, octavado, as dúas en re, pero en octavas distintas, e despois o bordón exterior, que a proposta que fai este teórico francés é de unha delas, pois un la, unha octava grave con respecto ás dúas cordas agudas. É unha afinación bastante plausible, bastante útil, que se pode facer moitas cousas con ela, e que, pero insisto, neste caso, ten outro tipo de afinación diferente, pois porque a persona que a utilizou así lle pareceu e eu non teño ningún tipo de problema con eso. Pois,
Sí, se queredes pasamos directamente ás preguntas, e así. Pois veña, ampliamos o tempo de preguntas. Entón, primeira, Reyes Florí. Hola, soy Luis. Quería preguntar dos cosas. Primero, ¿cómo elegiste el diapasón de la longitud de las cuerdas? Y segundo, durante el proceso de fabricación, quería saber si te has interesado o has descubierto cosas sobre las técnicas antiguas que hubiesen podido usar por fabricar ese tipo de instrumentos. En ese caso, ¿cómo has trabajado para...? Pregunta sobre a longitude das cordas e do diapasón, que criterio seguiu, e tamén sobre si investigou sobre as técnicas antigas de construcción do instrumento. Sí. En cuanto a primeira pregunta, o que me decías da longitud, como calculei eso, pois o que fixen foi, da longitude total, facer un corte áureo que nos separa, digamos, o corpo, a caixa de resonancia do mástil. E a partir de aí, como a ponte vai no centro da caixa de resonancia, no medio dos dous oídos, pois xa temos perfectamente... E despois aquí, da cejuela, pois desta segunda parte, outro corte áureo determinanos a cejuela. Entonces, digamos que é moi simple, vamos. Pois pura xeometría, o que vos contaba ao principio. E con respecto á segunda, en canto ás técnicas antiguas, pois, a ver, cando estuéramos na reconstrucción do pórtico, pois ali traballouse moito sobre eso, e sí que se chegou a algunhas conclusións que eu creo que son moi evidentes, porque naquel momento discutíase se poderían estar doblados os aros, como despois máis tarde, pero tú, cando observas, realmente, con esta doble curva que ten, esta curva que ten aquí, e o convexo que ten, ou eso así, é absolutamente imposible de doblar, porque son dúas curvas que se matan entre sí. Se doblas unha, cando dobles a outra, vache destruir a primeira, entonces non se dá doblado. Sin embargo, o esculpido é moi simple, moi fácil. Nada. Outra pregunta? Bueno, pois nada, noraboa por o traballo, que o xermán xa coñeceu moitos anos. Pareceme unha idea moi razonable, máis que plausible o da policromía, porque ademais é unha cousa que, Xermán, acordaste que quedara sempre no tinteiro, nunca mellor dito que a ver cando se fai e tal, e é unha oportunidade moi boa o momento que eu tamén tuve a oportunidade de subir varias veces ao pórtico desde que se restaurou, en restauración. Yo do Alma xa case podo afirmar que sí levaban almas, ainda que sei que algún me vai matar, pero teño un cliché aquí no móvil, que é unha fotografía moi antigua, e digo isto non só por ese cliché, senón que podo falar un pouco de propiedade, xa que John Wright, que foi o especialista en afinación, que foi o que responsable da afinación de todos os instrumentos do pórtico, un par de anos antes de morrer, que tuve unha sorte que estuve na miña casa en varias ocasións, e ele continuou seguindo, investigando, de feito ten publicacións que chaman Le Musique des Pierres, dunha zona de Francia que fixo un gran traballo, a veces xunto con Christian Rock, e ven rebatir o que acaba de dicir o Xermán outra vez, non? Que eses buratos sonoros, a máis pola especie que fixemos, que sempre se nos fundían as tapas, se tal, non hai ningún problema. Pero, bueno, se algún quere que lle pase este cliché, aquí podemos ver a viola 24, que está nunha fotografía moi antigua, cando a fotografía era analóxica, onde podemos ver dúas pezas nos buratos sonoros, perfectamente, aquí, que además que non forman parte do que é o... Isto é do pórtico. Isto é do pórtico da Gloria. Vense as almas. Aquí estéis. Almas, ou o que podamos supoñer, non alma como xe entendemos o alma, claro. Porque evidentemente se sufriu unha metamorfose. Pero aparte xa tiñamos anteriormente o Crout de Gales, e depois tamén temos a Gadulca búlgara, que ten unha especie tamén de tal. John Wright tamén encontrou unha pedra que apareceu na Francia, sabedes, un señor que estaba arando nunha leira, e levantou unha pedra, que era un músico, que tiña unha especie entonces ele dice, ya está, xa non volvo a pensar máis en que as tapas teñen que ter, aparte de distintos tipos de grosores, pois isto é evidente. O que pasa é que hai que pensar unha cousa no do pórtico, que claro, vendo clichés antigos, fotos e imaxes antiguas, hai que pensar que son 800 anos de desgaste das pedras
Pódense ver incluso cos clavixeiros, non é que teño aquí o clavixeiro, que este é a parexa da viola esta, que é a 23, e vedese que como ten a forma moito máis redonda do que era aí apuntada. Isto pode ter a teoría, por dicir algo, de que pudera ser que no ano 1800 e pico, cando viñeron os ingleses, fixeron a copia de xeso, pois, a parte de arrancar parte da policromía existente, pois houvese un deterioro da pedra. Sabedes que as dúas violas na man dereita do pórtico tiñan un deterioro moi grande, a coras que se van de humidade, e non chegou que algunha parte do cabildo ou quen fose fixaron retallado, adelgazando, porque isto non é o clavixeiro, pois está ali. Eso sí que podo constatar. Pois o resumo moi rápido de Antonio Franco é que él afirma ou apoia esa teoría de que ese instrumento tería alma a partir dunha serie de... A masa é non dos burastos, non? Esta foto desde aquí abarca menos, pero nesta podese ver perfectamente como se ven aí dous... Se observamos, hasta parece que está feito para poder meter os dedos nesta posición. Sabes? Cabenchos nudillos nesas dúas arquiños e podes meter os dedos aí, que é moi fácil para manipular dentro algo. Outra pregunta? ¿Lo haces? Una pregunta que é moi básica, pero non, aparte de todas as observacións do Pórtico da Gloria, non hai ningún códice desde séculos que se conserve coa iconografía, coas pinturas, coas cores, ou que se represente. O sea, non hai máis alá do que da pedra para... Lo haces proponse aí outras fontes para facer un estudio comparado de esa. Sí, claro, as cantigas de Santa María son absolutamente, van sempre da man, o pórtico e as cantigas, o que realmente non ves no pórtico, pois podes atopalo nas cantigas. Non son exactamente da mesma época, pero as cantigas son un pouco posteriores, pero evidentemente representan instrumentos moi similares, o sea que, digamos que entre os dous é algo... Por eso fai que teñamos o patrimonio iconográfico medieval máis importante do mundo, porque esas dúas cousas xuntas aportan unha cantidad brutal de información. Entón, claro, si sempre se consultan outras fontes, incluso descricións que hai no Códice Calistino, onde nomea unha serie de instrumentos, porque o que falaban na conferencia anterior de que é complexo poñerlles nome a esas cousas, porque realmente, sabes, eu recórdome que hai anos este instrumento chamábaselle fídula, sin embargo, agora chámaselle viola, e a min pareceme moito máis axeitado o nome de viola, porque, bueno, pareceme máis axeitado. Perfecto, pois moitísimas gracias. Vamos a continuar. Moitísimas gracias, Xermán.